no Liceo, despedindo esta terra de homes que foi un auténtico éxito, pero para recordárnoslo temos a Alma Mater. Aquí está con Paco Ascón, que nos vai a decir que balance facemos desto, Paco. Pois o balance, tendo en conta as condicións nas que nos atopamos nestes momentos polo COVID-19, pois eu penso que son inmellorables, non? Porque hai que ter en conta que un salón de actos como o que ten este edificio tan espléndido, que son 100 e pico de butacas, que non se podan utilizar na máis que 30, que estuvo cheo, pero que non pudo vir máis xente, por culpa das circunstancias nas que nos atopamos de cierre de Ourense, que moita xente dos alrededores que tuvo a imposibilidade de poder vender a máis da metade da obra que se expuxo, xa é un éxito, non? Por suposto. Evidentemente, se hubieran sido outras as circunstancias, se hubiera podido vender quizá algo máis, pero nunca se sabe. Isto, o delegado hai un momento comentábamolo entre nós, pois coincidíamos nese xeito de que ao mellor pensamos que con máis xente se hubiera vendido máis, pero quizá hubiera sido o contrario, non? Porque se hubiéramos estado en condicións normales, que a xente pudera salir, ao mellor xa non viña tampouco tanta xente. Claro, efectivamente. Quero decir que todos son variantes que non podemos manexar. Claro. De todas formas, eu quero deixar ben claro que a exposición continúa. Non continúa físicamente aquí, pero sí continúa virtualmente nas redes. É dicir, que todo aquel que queira seguir adquirindo obra, por exemplo, pode facelo. Pode facelo, poñéndose en contacto con nós, os teléfonos que figuran nas redes de Facebook. Moi ben. En ese momento, como vou, a partir do lunes, vou poñer as obras que realmente quedan libres, para que a xente poda escoller entre elas e poñerse en contacto con nós para solicitalas. Seránlle enviadas, pois, xa miraremos de que maneira, porque tamén depende moito de onde sea o comprador para facerlle chegar algo. Tamén, como esta terra de homes, e que sensación queda despois de todo isto do Liceo? Pois a verdad que é unha sensación de moita felicidade, porque, como decía Paco, inicialmente pensábamos que podía ser menos, o éxito non podía ser tanto como foi. Penso que a xente que veo, gracias á movilización que fixo Paco sobre todo, e todos os artistas tamén, pero aí Paco que é o corazón desta exposición, pois fixo que, inda que viñeran menos polas restriccións que hubo, que si a xente se sentira moito máis solidaria e generosa co fin do proxecto, porque ao final estes cadros, pois que os teñen en casa, que ademais de ser dunha gran categoría, teñen un poquinho do corazón dos nenos que veñen a operar, e que gracias a eles, a xente que colabore, nos van a tener a oportunidade de seguir vindo, non? Con ese fondo tan solidario e tan humano, pois, penso que o éxito ha sido total, porque as condicións son as que son, e para nós que isto tuviera un éxito, pois é moi importante para a continuidade da prosa. Pois noraboa, unha vez máis, e aquí está a Terra de Homes, cheo de solidaridade, de bondade, de artistas e de vos homes, que é o que fai o mundo mellor. Estamos no Liceo, Emilio Alonso vai tocar, e o noso querido Troitiña vai presentar, como ti sabes, maravillosamente, non? Eu presento, por favor. Moi ben, está o Liceo imparable, non? Seguimos, como Seguimos, non paramos. Hai que seguir, eu creo que a cultura é segura, dixo moitas veces, e creo que a única maneira é seguir facendo as cousas ben, con sentidiño, con moito cuidado, pero facer cousas, non se pode parar. E que estamos, ademais, rodeados de xel, o sea que é super seguro vir ao Liceo a tomarnos algo, unha entidade tan emblemática da nosa cidade. Pois por eso digo, culturalmente, socialmente temos máis problemas, porque a cafetería está pechada, porque temos moitas restriccións, pero culturalmente eu creo que podemos facer cousas, que podemos seguir facendo cousas, cos aforos que temos, pero seguir a facer cousas e apostar por a cultura, que creo que neste momento é unha das cousas que nos pode salvar un pouco a liberar de todo este problema, non? Pois sí. Por lo menos a cabeciña, que voe. A cultura que cura. Que cura, exactamente. A cultura que cura. Bueno, Emilio, supoño que aí tes preparadiñas un par de cancións, como mínimo, non? Unhas cuantas cancións. Cal escolliche? Escollín algo da miña primeira maqueta, que
que hoxe non quero, que está dedicada a miña nai, que é das poucas cancións en galego que teño. E, bueno, como está dedicada a miña nai, pois por eso a fixen en galego. Al final a lingua materna... Tira. E que siga tirando, enhoraboa. Outra que se chama Llévame. Sí. E logo intentarei facer algunha desta última maquetiña. É algo moi caseiro que os amigos van adquirindo porque lles gusta a miña música. Este segundo traballo pois titúlase Si no lo digo reviento. Moi bueno. Entonces en principio vou cantar esa canción, Si no lo digo reviento. Moi ben. E sempre con esa línea defendendo, non? E de alguna maneira... Defendendo a música de autor. Eso é. Música feita por min, cantada por min, letras, músicas. Inda que, bueno, neste segundo traballo teño un poema de Carme Ropero, ao que lle puxen música, que eu creo que está moi bonito, moi interesante. Como todo o que ti faz, Emilio. Claro que sí, un grande de noso Ourense. Pois nada, que nos ímonos con Terra de Homes, estamos encantadísimos no Liceo.